Neste país de néboas e esperanzas, nesta razón que move o que vai vir, no soño compartido, na confianza, na loita do camiño a construir. Galiza, casa, berce, lar, pasado. Galiza, vento, mar, ceo, paixón. A matria que rebole novo estado, futuro artesa, pan, auga, canción. Xanela aberta, peirao de abrigo, centeo e trigo pra alimentar a nova esperanza e a mao aberta, a funda aperta, novo cantar. Porque o país non ten nada perdido, que no país está todo por facer. Ninguén está de máis, serás benvida a casa do común do ben querer. La necesaria ansia colectiva do ben común que habemos conquistar. Nos beizos, no camiño, na porfía, na fala, na fachenda, no cantar. Canta que busca voces diversas, novas conversas pra compartir, e a nova matria máis libre nosa, meta orgullosa pra ir e vir. Xanela aberta, peirao de abrigo, centeo e trigo pra alimentar, e a nova esperanza e a man aberta, e a porta aperta, novo cantar. Canta que busca voces diversas, novas conversas pra compartir, e a nova matria máis libre nosa, meta orgullosa pra ir e vir. No BNG somos cada día máis. Máis militantes. Máis deputadas e deputados no Parlamento galego. Porque este soño é necesario para un soño, cando un país se ergue pra soñar. Porque a esperanza aloumiña as nosas almas, por iso estamos resoltos pra loitar. Camiñaremos coa forza que nos une, Galiza enteira nunha mesma canción. Compartiremos solpores e amenceres, de nós pra nós que viva a nosa unión. Porque entre nós teremos que facelo, porque de novo debemos comezar. Porque esta matria non atura máis olvidos, seremos nós no bico dun cantar. Por nós, pra nós, en nós, por sempre nós, con nós, nun mesmo corazón. Por nós, pra nós, en nós, por sempre nós, con nós, nun mesmo corazón. O sentimento de ser todos un mesmo, a rebeldía de erguerse e traballar. Somos o mar que derruba as súas cancelas, cambiar a historia coas nosas propias mans, porque non caben en nós máis desesperos, porque debemos ser todos unha voz, porque Galiza non atura. No ano 2017, na Coruña, celebramos a nosa anterior Asamblea Nacional. Queríamos Suma, abrindo un novo tempo de esperanza. Sumar os soños man con man. Rescatar as vitorias, aprender das derrotas. Sabemos que na loita nunca estivemos soas. Camiñando na noite, iluminando as sombras. Achégate, amiga, dalles con nós resposta. Este día da patria camiña canda nós. Pois chámome Patricia Castelao. Eu son Constantino Regueira Paz. Chámome Chus, ou bueno, María Jesús López. Chámome Ariadna Fernández. Eu chámome Iago Suárez. Bueno, o meu nome é Ana Hermida. Patricia Mariño. Xosé Lois Leirós. Chámome Aristóbulo Quinteiro González. Neste país de néboas e esperanzas, nesta razón que move o que vai vir, no soño compartido na confianza, na loita do camiño a construir. Galiza, casa, berce, lar, pasado. Galiza, vento, mar, ceo, paixón. A matria que rebole en novo estado, futuro artesa, pan, auga, canción. Xanela aberta, beirou de abrigo, de emprego e trigo pra alimentar a nova esperanza e a mao aberta, a fonda aperta, novo cantar. Que no país está todo por facer. Ninguén está de máis, serás benvida a casa do común do ben querer. La necesaria ansia colectiva do ben común que habemos conquistar. Nos beizos, no camiño, na porfía, na fala, na fachenda, no cantar. Canta que busca voces diversas, novas conversas pra compartir. E a nova matria máis libre nosa, meta orgullosa pra ir e vir. Xanela aberta, beira de abrigo, venceu e trigo pra alimentar. E a nova esperanza e a man aberta, e a porta aperta, novo cantar. Canta que busca voces diversas, novas conversas pra compartir. E a nova matria máis libre nosa, meta orgullosa pra ir e vir. Porque este soño é necesario para un soño. Cando un país se ergue pra soñar, porque a esperanza aloumiña as nosas almas, por iso estamos resoltos pra loitar. Camiñaremos coa forza que nos une, Galiza enteira nunha mesma canción. Compartiremos solpores e amenceres, de nós pra nós, que viva a nosa unión. Porque entre nós teremos que facelo, porque de novo debemos comezar. Porque esta matria non atura máis olvidos, seremos nós no bico dun cantar. Suma, abrindo un novo tempo de esperanza. Sumar os soños man con man. Escapar do desterro, rachar o seu silencio. Nunca tivemos medo, confiando en nós mesmos. Abonda de promesas, nós somos máis de feitos. Tombar o seu imperio, cun sorriso nos beitos. Sumar, abrindo un novo tempo de esperanza. Sumar os soños man con man. Sumar, abrindo un novo espazo na distancia. Sumar as forzas man con man. Rescatar as vitorias, aprender das derrotas. Sabemos que na loita nunca estivemos soas. Camiñando na noite, iluminando as sombras. Achégate, amiga, dalles con nós resposta. Sumar, abrindo un novo tempo de esperanza. Sumar os soños man con man. Sumar, abrindo un novo espazo na distancia. Sumar as forzas man con man. Sumar, abrindo un novo tempo de esperanza. Sumar os soños man con man. Sumar, abrindo un novo espazo na distancia. Sumar as forzas man con man. Este día da Patria camiña canda nós. Neste país de néboas e esperanzas, nesta razón que move o que vai vir, no soño compartido na confianza, na loita do camiño a construir. Galiza, casa, berce, lar, pasado. Galiza, vento, mar, ceo, paixón. A matria que rebole en novo estado, futuro artesa, pan, auga, canción. Xanela aberta, peinoura, abrigo, de enterro e trigo pra alimentar. A nova esperanza e a mao aberta, a fonte aperta, novo cantar. Porque o país non ten nada perdido, que no país está todo por facer. E a ansia colectiva do ben común que habemos conquistar. Nos beizos, no camiño, na porfía, na fala, na fachenda, no cantar. Cantar que busca voces diversas, novas conversas pra compartir, e a nova matria máis libre nosa, meta orgullosa pra ir e vir. Xanela aberta, peirao de abrigo, centeo e trigo pra alimentar, e a nova esperanza e a man aberta, e a ponda aperta, novo cantar. Cantar que busca voces diversas, novas conversas pra compartir, e a nova matria máis libre nosa, meta orgullosa pra ir e vir. Porque este soño é necesario para un soño. Cando un país se ergue pra soñar, porque a esperanza aloumiña as nosas almas, por iso estamos resoltos pra loitar. Camiñaremos coa forza que nos une, Galiza enteira nunha mesma canción. Compartiremos solpores e amenceres, de nós pra nós, que viva a nosa unión. Porque entre nós teremos que facelo, porque de novo debemos comezar. Porque esta matria non atura máis olvidos, seremos nós no bico dun cantar. Suma, abrindo un novo tempo de esperanza. Sumar os soños man con man. Rescatar as vitorias, aprender das derrotas. Sabemos que na loita nunca estivemos soas. Camiñando na noite, iluminando as sombras. Achégate, amiga, dalles con nós resposta. Sumar, abrindo un novo tempo de esperanza. Sumar, os soños man con man. Sumar, abrindo un novo espazo na distancia. Sumar, as forzas man con man. Compañeiras, compañeiros, moi bo día. Imos ir enchendo esta praza, entón tedes que ir desprazándovos cara ao lado, cara á miña esquerda, sen facer tapón na entrada, por favor. Eu sei que fai moito sol nese lado, pero imos encher esta praza de alegría, de ilusión, de nacionalismo para festexar este Día da Patria Galega. Veña festa, viva Galiza Ceibe Popular! Moi bo día a todas e todos os que ateigades hoxe esta Praza da Quintana. É unha alegría ir vendo tantas caras que van entrando. Invito que se vayan movendo cara ao meu lado esquerdo, por favor. Ver tantísima xente contenta, alegre, porque hoxe é un día de festa, de celebración, de deixar claro o orgullosas que estamos da nación viva que somos. É unha alegría celebrar a nosa nación, ademais, neste ano castelao, cando se cumplen 75 anos do seu pasamento, do pasamento dun dos pais do nacionalismo galego. Un Castelao que está hoxe alí representado nesta praza, presidindo as escaleiras da Quintana, cunha representación, cunha reproducción da mesma faixa que estaba no ano 1984, cando conseguimos volver a entrar nesta praza como estamos hoxe. Viva Daniel Castelao, sempre en Galiza. Castelao tiñao claro, e nós tamén. Somos unha nación, Galiza é unha nación e temos dereito a decidir sobre a nosa terra e a garantir a nosa autodeterminación. Viva o Día da Patria Galega, compañeiras! Seguide entrando, seguidevos movendo cara ao sol, cara á miña esquerda, sen facer tapón na entrada, porque imos comezar este acto cunha actuación musical. Dicía Castelao que a verdadeira tradición non emana do pasado, nin está no presente, nin se albisca no porvir. A tradición é a alma eterna que vive no instinto popular e nas entrañas do chan. A tradición non é a historia, a tradición é a eternidade. E quen mellor para manter viva a nosa tradición e manternos na eternidade que as nosas músicas? Este ano, ademais, quixemos sumarnos tamén á homenaxe ás cantareiras galegas que interpretarán algunhas pezas cantadas agora aquí nesta Praza da Quintana. Compañeiras, bailade, ride, cantade e gozade ao ritmo do grupo Néboa do Fiouco e demostrémoslle ao mundo que somos unha nación orgullosa e chea de talento. Déixovos con elas. Europa ficar indiferente, vergoña de Europa ficar indiferente. Libre, libre, libre Palestina, libre, libre, libre Palestina. O pobo que canta e pobo que ten memoria, hoxe o mundo enteiro coñece a vosa historia. Libre, libre, libre Palestina, libre, libre, libre Palestina. O pobo que canta e pobo que ten memoria, o pobo que canta e pobo que ten memoria, o pobo que canta e pobo que ten memoria, o pobo que canta e pobo que ten memoria. Palestina vencerá! Palestina vencerá! Palestina. Compañeiras! Compañeiras, tremendísimo orgullo, temos esta plaza completamente ateigada, completamente desbordada. Hai compañeiras de loitas que nos acompañan hoxe que aínda non puideron entrar nesta praza da Quintana. Tremendo orgullo volvelo facer noutro día da patria galega. Imos saudar agora, dar un afectuoso saúdo ás organizacións amigas do noso país que nos acompañan hoxe. Pido un fortísimo aplauso para Vía Galega, para a Asociación para a Defensa Ecolóxica da Galiza, ADEGA, para a Nova Irmandade Internacional Nacionalista, para a Asociación Sociopedagóxica Galega, para Galiza por Palestina, para as Mulleres Nacionalistas Galegas, para a Asociación Galaico-Árabe Yenín, para a Organización Galega de Montes en Mancomún, para o Sindicato Labrego Galego, para Erguer Estudantes da Galiza, para a Federación Rural Galega Fruga, para a Solidariedade Galega co pobo saharaui, para Avante LGBT, para a Marcha Mundial das Mulleres, para a Federación Galiza Cultura, para a Fundación Eira e para a Asociación de Escritores e Escritoras en Lingua Galega. Saudamos tamén a outros colectivos e loitas que están aquí presentes, aínda que algúns, por motivos de desborde, non puideran entrar nesta Praza da Quintana. É un orgullo para o nacionalismo galego contar convosco nesta grande mobilización. A todas elas enviamos un fraternal saúdo e un agarimoso aplauso. Acompáñanos hoxe a plataforma Non ao vertedoiro de Niveiro do Val do Dubra. As delegadas sindicais da CIGA do Servizo de Axuda do Fogar na comarca de Estrada Deza. A Asociación Fonteseca da Baña en contra o espolio eólico do proxecto do Parque Eólico de Troutomil. Ao Comité de Empresa de Eisa Print das Pontes, en loita contra 100 despedimentos e o peche da fábrica sen alternativa industrial. A Xunta e o Estado abandonan As Pontes, non hai transición, é unha demolición. A plataforma Non á balsa de Cornada desde Brión e a veciñanza en loita contra a mina de Touro O Pino e contra a macrocelulosa de Altri. Acompáñanos hoxe aquí, dende Agolada, Santiso, Arzúa, a Ulla e o Baixo Ulla. Nin Altri nin mina, non ao espolio da nosa terra. Altri non! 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 Somos Somos nacionalistas, soberanistas e solidarias. Somos nacionalistas da única forma en que se pode selo, sendo internacionalistas. Por iso hoxe podemos contar aquí co apoio das delegacións das seguintes nacións e estados do mundo. Dende Portugal, o Partido Comunista Portugués e o Bloco de Esquerda. Dende Bretaña, a Unión Democrática Bretoa. De Cornualles, Mebyon Kernow. De Cuba, o Consulado da República de Cuba. Desde Bolivia, o instrumento político pola soberanía dos pobos. Do Sáhara, o Frente Polisario. De Uruguai, o Partido Comunista do Uruguai. De Venezuela, o Consulado da República Bolivariana de Venezuela. Do Brasil, o Partido Comunista do Brasil. De Aragón, a Chunta Aragonesista. De Andalucía, Adelante Andalucía. De Castela, Izquierda Castellana. Dos Països Catalans, Esquerra Republicana de Catalunya, a CUP, Junts per Catalunya, Comunistes de Catalunya, Poble Lliure, Més per Menorca e Més per Mallorca. Dende Euskal Herria, Euskal Herria Bildu, Eusko Alkartasuna, Alternatiba e Partido Nacionalista Vasco. E contamos tamén con representación da Alianza Libre Europea. Somos internacionalistas e solidarios, e sí, denunciamos o xenocidio en Gaza e berramos sempre contra o imperialismo e pola paz. Pido un fortísimo, fortísimo aplauso desde Palestina ao Frente Popular de Liberación de Palestina. Do río ao mar, Palestina vencerá. Dende o río. Palestina vencerá. Palestina vencerá. Palestina vencerá. Palestina vencerá. Aquí a terra móvese baixo os pés. Aquí remamos xuntas. Corremos, caemos e erguémonos da man. Aquí a lingua é vida, orgullo, a forza do que somos. Aquí a memoria lévase na pel. E o futuro nas mans. 25 de xullo, Día da Patria Galega. Galiza sempre. Na cabeza e no corazón. Aquí a terra. Quero facer tamén un agradecemento e recoñecemento especial a toda a militancia do BNG e de Galiza Nova, que día a día deixa o corpo, a cabeza e o corazón por este país. Compañeiras, co voso compromiso e co voso traballo colectivo, vos facedes posible que o BNG medre e siga avanzando. Vaia, dende aquí arriba, o noso recoñecemento a esta grande organización que é o Bloque Nacionalista Galego. E, por suposto, cunha mención máis que merecida para as máis de 500 militantes do BNG e de Galiza Nova que fixeron posible a realización desta manifestación e do festival. Viva o compromiso militante! E agora que xa esta praza está chea, que non cabe un alfilete máis, que xa non hai xente saíndo da Alameda, agora sí, compañeiras, compañeiros, moi bo día da patria galega a todas as que hoxe enchedes Santiago de Compostela de orgullo e dignidade. alegría ir vendo como se enchía esta Praza da Quintana de miles e miles de persoas que demostramos que Galiza é unha nación e que estamos en marcha pola nosa soberanía. En marcha pola nosa soberanía porque a merecemos, porque merecemos a capacidade de decidir nós sobre a nosa terra e porque a mocidade galega temos dereito a emanciparnos e vivir en liberdade. Nun país como Galiza, falar de emancipación é falar de revolución, porque a nosa xeración estamos a medrar na Galiza en pequeno que constrúen para nós, coa maleta sempre a medio facer para buscar a vida fora, cos contratos por días, co soldo que non chega, coa ameaza do control ideolóxico nos centros de ensino, coa nosa lingua esmorecendo e cunha terra hipotecada por uns gobernos galego e español que nin están nin se lles espera. O sistema capitalista, centralista e opresor quixo convencernos de que teñamos que estar neutralizadas ideoloxicamente, de que o noso papel e o da nosa terra era calar e obedecer. Pero aquí seguimos, non calamos, non calamos porque temos claro que non queremos vivir dunha axuda, dunha promesa, nin da falsa caridade do centralismo que vende de grandes avances pequenas migallas. A mocidade galega queremos traballar aquí, queremos vivir aquí, queremos ensino público e de calidade aquí, queremos construír aquí o noso futuro. A mocidade galega temos claro que o país no que merecemos vivir non pode depender nin dunha Unión Europea sumisa da guerra, nin dun Estado español herdeiro do franquismo e servil a unha monarquía anacrónica e corrupta. A Galiza na que merecemos vivir é unha Galiza solidaria con todos os pobos do mundo, en especial con aqueles que loitan pola súa liberdade como facemos nós. É unha Galiza que berra forte pola paz, contra o imperialismo e contra a OTAN, que berra forte polas miles e miles de persoas asasinadas en Gaza. É unha Galiza que ten claro que do río ao mar Palestina será libre, que do río ao mar Palestina vencerá. Temos claro que a Galiza na que merecemos vivir é unha Galiza total e absolutamente republicana. E por iso as mozas e mozos de Galiza Nova estivemos en Ferrol, en Compostela, en Marín, deixando claro que non aceptamos a visita da princesa Leonor e que non nos representa a monarquía española. A mocidade galega non nos enganan. Por moito lavado de cara que pretendan facer, sabemos que a monarquía española segue estando podre e caduca, segue sendo absolutamente antidemocrática e continúa atentando contra os nosos dereitos como pobo. Por iso berramos alto e claro que nin raíñas, nin princesas, nin infantas, Galiza non ten rei. Fora, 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 monarquía española. Temos claro que a Galiza na que merecemos vivir é a Galiza coa que soñaba Castelao cando deixaba escrito no Sempre en Galiza que o noso pobo, ao saír da guerra, xa non pode ser aquela grea e mansa e xenerosa dos pasados tempos, porque o sangue dos nosos mártires creará mundos novos, tan grandes como foron os mundos vellos. Volveremos a ser coraxudos e ecoarán por toda a nosa terra os aturuxos da vitoria. O sangue dos nosos mártires, como o que derramaba Moncho Reboiras ao ser asasinado pola policía franquista hai xa 50 anos. Un mozo valente. De seguro que sería militante de Galiza Nova. Por el tamén ecoarán os aturuxos da vitoria. Moncho Reboiras, a loita continúa. Moncho Reboiras, a loita continúa. Compañeiras, compañeiros, nós sabemos a Galiza na que merecemos vivir e loitamos e traballamos día a día por conquistala. Sabemos que a forza do noso amor non pode ser inútil e que mentres haxa mozas e mozos dispostos a organizarse e seguir o legado de Reboiras e Castelao, seguiremos en marcha por esa Galiza ceibe e soberana. Viva Galiza Nova! Viva o Día da Patria Galega! Viva Galiza Ceibe Popular! E déixovos agora coa nosa portavoz nacional, coa portavoz nacional do Bloque Nacionalista Galego, con Ana Pontón. Grazas. Bo día! Hoxe festexamos o Día da Patria Galega. Pero, que celebramos realmente? Cando pensamos no noso país, Galiza, en que pensamos? Nun territorio, nunha cultura, nunha lingua? Si, temos que celebrar todas estas cousas. Pero cando penso no Día da Patria, penso nun vínculo, nun latexo compartido por quen estiveron antes, por quen estamos agora e polos que virán despois, porque a patria é o que construímos cada día. Por iso, os que estamos aquí non vimos só a conmemorar, vimos a renovar un compromiso, a decir con voz alta e firme: vale a pena loitar por esta patria e defendela, porque que queiran que non, Galiza é unha nación. Si, unha nación nun mundo que está cambiando de forma acelerada. E as decisións que tomemos hoxe como sociedade e como BNG marcarán dun xeito moi, moi profundo o noso futuro. Por iso é tan importante chamarlle ás cousas polo seu nome e transmitirlle á sociedade o que está en xogo neste momento histórico. Xogámonos os nosos dereitos, a nosa liberdade, xogámonos a paz e, sobre todo, xogámonos o papel de Galiza no mundo. Nós, como nacionalistas, temos esperanza e confianza. Entre todos e todas podemos construír un horizonte brillante e venturoso. Eses inxenuos que crían que os Estados Unidos eran os defensores do mundo libre, das relacións internacionais basadas en normas, están constatando o que o BNG sempre dixo, que esas normas eran unha pura entelequia. E estámolo vendo de maneira sangrante e dolorosa con esa barra libre de barbarie que Israel ten para bombardear, aniquilar e matar de sede e fame a todo un pobo. E iso ten un nome, chámase xenocidio, e hai que dicilo, Israel é un estado xenocida. Palestina non está soa. Palestina e a súa loita é a nosa loita e, a pesar de todo, Palestina vencerá e con ela a humanidade gañará. E mentres todo isto sucede, a Unión Europea mira para outro lado e saca o seu manual de manipulación. Falan agora de estratexia de autonomía estratéxica europea, mentres manteñen en Europa dúcias de bases militares americanas. Falan de soberanía europea mentres demostran a súa total sumisión aos Estados Unidos. Falan de solidaridade defensiva mentres sacrifican o gasto en sanidade, educación ou pensións, que é o gasto máis solidario que hai nunha sociedade. Se queren ter credibilidade, que empecen por dicirlle a Trump que non queremos nin as súas bases nin a súa OTAN, non as queremos. Se queren ter credibilidade, que se neguen o 5% do PIB en gasto militar. Que sentido ten que desde Washington nos impoñan esa porcentaxe que nin tan siquera eles cumpren? Para que queremos a eses dirixentes que o único que fan é firmar e calar? Sí, xa sei que houbo algún que despois quixo lavar a cara, pero a realidade é que asinou como todos os demais, asinou como todos os demais. Resulta realmente patético ver como todas esas grandielocuentes declaracións das cimeiras europeas quedan en nada en canto Estados Unidos exixe que fagan o contrario. É patético e é un fiel retrato da subordinación europea. Temos que rebelarnos contra ese escuro futuro e a alternativa está aquí, nas nacións sin Estado, nos pobos de Europa que defendemos a democracia, o antiimperialismo e o pacifismo, porque hoxe esa é a tarefa máis importante, defender a paz, a igualdade entre os pobos e a democracia. Que dicir do Estado español? Nunca defrauda, non? Aí están, previsibles, coa súa lameira, coa súa crispación, coas súas cloacas e coa súa sempiterna corrupción. A tríada sobre a que se asenta este réxime, a Coroa, o PP e o PSOE, nunca fallan, sempre metidos de cheo na corrupción que tapan uns a outros, porque ao final están atados ao colar do mesmo amo, as grandes corporacións que se forran grazas a esa corrupción endémica. E en Galiza sabémolo ben. Aquí tivemos a un Feijóo que agora nos dá leccións de ética, que adxudicou miles de contratos a dedo á empresa que dirixía a súa irmá. Aquí tivemos e temos a fedorenta e fraudulenta prórroga de Ence. Aquí temos o goberno de Rueda, alumno aventaxado de Montoro, cambiando leis e vendendo este país a prezo de saldo ás eléctricas e ao lobby mineiro. Aquí temos o sobrecusto de 470 millóns de euros do Hospital de Vigo, que fixádevos que casualidade, a quen lle adxudicaron esa obra? A Acciona, pero non pensedes mal, eh? Casualidades, casualidades. Aquí tamén temos o escandalazo da AP9, onde o PP de Aznar e de Feijóo ampliaron ilegalmente a súa concesión. Sabedes para qué? Para beneficiar a Audasa e saquear os galegos e as galegas. E aínda teñen o descaro de decir, como decían estes días, 25 anos despois, que hai que ser ambiciosos porque chegou o momento da gratuidade. Cara de cemento armado, eso é o que ten o Partido Popular. E por si todo isto fora pouco, tamén temos a un Partido Popular que utiliza a Xunta para branquear unha monarquía salpicada pola corrupción. Medalla de Galiza a Leonor de Borbón. Méritos. A ver, pero a ver, que había méritos. Non vos poñades así. Había méritos. Méritos. Ir de furanchos por Pontevedra. Entendédeme ben. A min encántame ir de furanchos, pero sexamos serios. Medalla de Galiza. Goretti, grazas por manter a dignidade. Os galegos e as galegas non somos súbditas, somos cidadás libres. Afortunadamente, na Galiza hai unha alternativa diferente á que representamos no BNG. En máis de 40 anos, gobernando institucións moi importantes, non temos ni un só caso de condena por corrupción, ni un só. Porque, amigos, amigas, o noso compás está claro. Nós estamos aquí para servir o país, non para servirnos do país. E facémolo coas mans limpas e coa cabeza ben alta. E detrás desa forma de facer e de entender a política estades vós, están as caras e as mans dos milleiros e milleiros de militantes e simpatizantes. Representades o mellor e o maior activo que ten esta organización. Grazas porque dades cada día o mellor de nós. Porque grazas a vós, hoxe o BNG é a gran esperanza en Galiza. Esa imaxe idílica de Pax Pepera que nos pretenden trasladar desde a TVG, perdón, dixen antes que hai que chamarlle sempre ás cousas polo seu nome, desde Tele PP non é máis que unha ilusión que non se corresponde coa realidade. Cada día son máis os galegos e as galegas Que cuestionan ese deseño dunha Galiza dependente, onde se esfolia o noso aforro, as materias primas, a enerxía e onde até a nosa mocidade segue migrando cara a ese burato negro que é Madrid mentres o país se desangra. Un deseño centralista que abraza a Xunta do Partido Popular, patrocinando a depredación eólica, a megaminería contaminante ou as macrocelulosas. Venden Galiza a prezo de saldo, pero imos pararlles os pés. Imos facelo entre todos e todas, xuntas, imos ganar esta batalla Altri non, Galiza sí. Esta batalla ímola gañar entre todos e todas, que ninguén o dubide. Galiza merece moito máis que un goberno do PP que empeora a vida da xente cos seus recortes e privatizacións na sanidade pública. E non é incompetencia, é ideoloxía. Queren beneficiar a sanidade privada a costa da saúde dos galegos e das galegas. Un PP que é incapaz de poñer solucións aos problemas da vivenda, hipotecando o futuro e os soños de miles de mozos e mozas e familias. Galiza merece moito máis que este goberno sumiso á estratexia do PP de Madrid. Tan sumiso que chega a rexeitar a quita da débeda de 4.000 millóns de euros negociada polo BNG. Tan sumiso que rexeita un concerto económico que nos permitiría ter a chave dos nosos cartos e máis recursos para mellorar a sanidade, a educación ou a dependencia. E esta deriva antigalega ten a súa máxima expresión coa lingua. En plena emerxencia lingüística, a resposta de Rueda é posicionarse en contra do galego sempre, como vimos coa súa posición contra a oficialidade do galego en Europa. Unha vergoña máis no seu historial en contra do galego. Demostra cal é a súa folla de ruta, que o galego sexa unha lingua residual de segunda, e non o vai conseguir porque somos moitos e moitas máis as que sentimos orgullo e amor pola nosa lingua, a que herdamos das nosas avoas e queremos que siga sendo a lingua dos nosos fillos e netas. Volveremos demostrarlles que son uns imperialistas fracasados, sempre en Galiza, sempre en galego. Por moito que se empeñe o Partido Popular e o seu aparato mediático, Galiza mudou, a sociedade galega cambiou e non hai volta atrás. E sábeno ben. Para intentar frealo, xa o día seguinte das eleccións pasadas, iniciaron un ataque por terra, mar e aire para intentar desprestixar e reducir o apoio social ao BNG coas típicas bulas e terxiversacións da dereita máis montaraz. Seguirán con eses ataques, pero non temos motivos para estar nerviosos nin nerviosas. Até agora fracasaron e estou segura que si seguimos actuando con intelixencia e coas premisas claras, seguirán fracasando, porque non se dan conta que a sociedade galega cambiou, que quere unha Galiza máis dona de sí, unha Galiza máis próspera e máis avanzada, e por iso hai un cambio en marcha que é imparable neste país. A folla de ruta do BNG está ben clariña e chegamos cada día a máis galegos e galegas. Co sorriso nos beizos, coa man tendida e co corazón aberto, temos que acoller no BNG a todas as persoas que levan Galiza na cabeza e no corazón. Temos que ir transformando ese enorme amor que hai a Galiza, esa esperanza dun futuro mellor, en conciencia política e apoio electoral. É a noso labor primordial e o maior reto nestes intres históricos que vivimos. Pensemos Galiza en grande, percorramos o camiño para engrandecela, abramos de par en par as portas do BNG para avanzar nese obxectivo que só lograremos se o BNG é a casa común de todos os galegos e galegas porque, como moi ben decía o meu querido e lembrado Bautista Álvarez, hai que incorporar máis pobo, pois sen base popular non existe proxecto de país. E nese proxecto as mulleres xogan un papel fundamental. Somos unha nación de mulleres valentes, traballadoras, que en circunstancias moi duras sostiveron o país coas súas mans. Apelo ás mulleres a sumarse ao BNG, a que teñan cada vez máis peso nas responsabilidades orgánicas e institucionais. As mulleres temos moito que aportarlle ao BNG e a Galiza. Máis mulleres activas é a mellor fórmula para conquistar a igualdade real e unha Galiza mellor, porque eu estou segura, o futuro será feminista ou non será. Como vos decía ao inicio, hoxe estamos aquí porque vale a pena loitar por Galiza e renovamos ese compromiso que outras tomaron antes. Nesta mesma praza, hai máis dun século, xa resoaba o poderoso verbo de Castelao, a quen reivindicamos non só como nacionalista, senón como primeiro presidente da Galiza por xustiza e por dereito. Castelao tivo sempre unha fe inquebrantable neste país e así o dicía: eu teño fe en Galiza. Pódese vivir sin esperanza, pero non sen fe. Tivo fe no noso pobo e loitou sempre por ese ideal que está vivo, en pé, con todos e todas vos. E desde aquí, co corazón na man, decímoslle a Castelao: transformaremos os desexos en realidades e as ideas en feitos. Sempre en Galiza. Viva o BNG, viva Galiza Ceibe. Sumar, abrindo un novo. Neste país de néboas e esperanzas, nesta razón que move o que vai vir, no soño compartido, na confianza, na loita do camiño a construir. Galiza, casa, berce, lar, pasado. Galiza, vento, mar, ceo, paixón. A matria que.